Faiche gustado o traballo. Garda nocturno no acuario. Que ladrón ia querer roubar un peixe? A perla desapareceu. A perla máis grande en catividade e un exemplar único no mundo. Roubarona. A concha está baleira, señor. Roubaron a perla. Ai, mi madriña querida, que desfeita. E logo que, Alfons, non serás mago? Agora está, agora non. Ou sei que lle volves dar a botella. Tintín e Milú en Tintín e o lago dos tiburóns. Chegada do voo número 222 de Silder, procedente de París, Bruxelas, Francia, Gol e Schliebach. Os pasaxeiros con voo de enlace diríxanse ao mostrador da compañía en recepción. Aviso para os pasaxeiros Tintín, Milú e Haddock. Teñen un voo charter agardando na pista para despegar. Por favor, embarquen pola porta 22. Son paus de golf, ou non ve? Nunca oiu falar do golf. Xa sabe, hai que meter a bola nun burato. É un deporte. Paus, bolas. Ai, que idioma entenderá este home. Aquí temoslle moito aquel polo golf. Eu son un bo xogador. Benvido a Sildavia. El facía o seu traballo. Revisan todas as equipaxes por se alguén trae armas perigosas. Non, de vacacións non estamos. É un segredo. Estamos nunha misión confidencial. Di que teñen un amigo que vive no lago Flechizaz. É unha cousa ben rara. Nico, mira para ali. Temos que facer algo. Moito me extraña que cheguen tan tarde, señora Black. Élle ben raro. É ben raro, Sopa caseira, de remolacha. O ángulo da cámara é perfecto, piloto. Xusto o que quería. Bo traballo. Case é hora de que nos poñamos en contacto co axente Ramses. Teño un mal presentimento. Ese lles esquece virnos buscar. Vai! A xente Ramsés foi desenmascarada. Ladislas, aí anda alguén, chama a policía, veña. Non, non hai ninguén, Maite. Debo estar soñando, Tintín? Que vas deambulando no medio da noite, ti só? Auxilio! Socorro! Non, non! Ten amigos moi importantes. O que me contou vostede confirma que todas as pistas conducen directamente ao lago. Pero nós estamos en Sildavia, e máis da metade do lago está en Borduria, o que devén nunha delicada cuestión diplomática. Xa, pero traiolle noticias. Non hai barcos de policía á vista, nin helicópteros. Está só. Moi ben, emerxemos. Submarino a gran tiburón. Tintín chega a tempo. Ímolo recoller agora. Que demo de nenos. Sí, xefe. Co vehículo anfibio. Romperon a ventá. Que a ventá é irrompible. Coñécese que non o sabían. Por iso non te preocupes. Os policías somos como elefantes. Nunca esquecemos. Mensaxe para vostede, inspector. Esta vez a vitoria está clara, señores. E que vitoria? Canto mellor é facer deporte que pelexar. Ei, que pasa? Bravo, estranxeiro! Bravo! Temos que celebralo! A vila enteira prepara unha festa para ti e os teus amigos. Ah, a blustica. Vin de bailar a blustica.